Moi boas, un saúdo a todos. Antes de comenzar, quería agradecer a Aurelio e a equipa de Irmandade que me deixara colaborar todos os meses aquí con eles en Irmandade TV. Para min é un placer colaborar a facer unha televisión e comunicación alternativa. Ben, o día 13 de outubro celebrarase na parroquia de Montecubeiro, no concello de Castroverde, unha homenaxe aos represaliados polo franquismo. Nesa homenaxe participará a Iniciativa Galega pola Memoria e participará xente como Federico Maior Zaragoza ou Claudio Rodríguez Fer. Eses acontecementos de Montecubeiro quedaron moi ben retratados nun traballo de Xosé Manuel Sarille que traio hoxe aquí, que está aquí, que se titula Polos fillos dos fillos e que retrata moi ben pois, todo o que pasou naquel verán do 36. Retrata o que significa o fascismo e como actuou con toda salvaxemente, no que Castelao retratou moi ben como a Galiza mártir e como o paso de Atila na Galiza. Bueno, a que ven todo isto que estou falando aquí e que recupero todo isto tan duro da memoria en 2013, e aquí nunha tele hoxe, pois ben ao que todos coñecemos como fascismo, non? En que condicións históricas nace o fascismo? Todos sabemos por os libros de historia que o fascismo nace nunhas condicións históricas moi especiais, vinculadas á derrota xermana na Primeira Guerra Mundial e á Gran Depresión e a gran crise económica que provocou desemprego masivo e que provocou unha grandísima desconfianza nas democracias burguesas. O fascismo naceu como unha hipertrofia do capitalismo para, máis tarde, recompoñelo con vigor. Bueno, esta reflexión que eu fago recupera porque creo que podemos atopar trazos ou facer paralelismos co que está acontecendo hoxe en día coa grave crise que non ten visos de solución por agora e como vemos, como en toda Europa está rexurdindo o monstro nazifascista. Vemos como en Grecia, como en Austria, Holanda e outros países pois está acontecendo un rebrote das ideas racistas, xenófobas e de asesinatos de orixe fascista. Ben, tamén no Estado español, vímolo, non fai falta que mencione todo o que estamos vendo, toda a complacencia incluso do Partido Popular, das súas mocidades, de alcaldes, por exemplo, aquí en Galiza, ou noutros lugares, a non condena do franquismo e todo o que significou. Por lo tanto, a miña reflexión é que se non estamos xa, hoxe en día, perante un episodio de alerta nazifascista, ou de rebrote, ou de que haxa perigo de que esas ideas volvan a penetrar na sociedade, que ademais fan moi ben aproveitando a crise socioeconómica a través da beneficencia social ante a retirada do estado de benestar. Por lo tanto, eu recupero unha idea que xa nos anos 80 se fixera en Galiza, e é que se organizara un comité antifascista onde todas as forzas e colectivos democráticos se puxeran de acordo dunha maneira unitaria para facer pedagogía e contrapropaganda fascista e para denunciar os feitos desta naturaleza. Eu pregúntolle aos que estades nas vosas casas e tamén aos contertulios que veñan despois se non creen que sería hora o mellor de ensaiar ou poñerse de acordo entre todas as forzas e colectivos democráticos para, aquí en Galiza, como noutras partes do Estado e de Europa, inaugurar ou fundar unha coordinadora antifascista. Pois nada máis, moitas gracias e vémonos para o mes que ven. Un saúdo.